Chanzo arriba. Primeira cuestión. A diversidade sexual e de xénero é unha moda. Bulo ou verdade? Esta é sinxela, non? Está claro que é un bulo. A diversidade sempre existiu. Eso que non estaba tan visibilizada como hoxe en día. E máis, foi moi castigada. Castigada e perseguida. De feito, había unha lei que o prohibía. E mataban persoas por isto. Así que entenderedes que a maioría tiña que vivir a súa diversidade de portas para adentro. Por iso temos historias como a de Lisa e Marcela. Se queredes saber máis sobre isto, temos moita bibliografía. De feito, Carlos Callón acaba de publicar este libro sobre vidas e historias LGBT da Idade Media. Repito, Idade Media. Ou tamén a defunción dos sexos de Daniela Fernández. Ou este de Memoria Diversa, de Eva Mejuto. Esta é só unha pequena escolma. Afortunadamente hai moitos máis. Así que moda. Imos coa seguinte. A diversidade é perigosa para a infancia. Pode confundir. Bulo ou verdade? Se despois de todos os libros, películas, anuncios de televisión, xornais, cancións e un longo etcétera, eu son homosexual, non confunde. Na miña infancia só tiven referencias cis heteronormativas e aínda así, mirádeme agora. E iso que traguei moitísimas películas Disney. A verdade é que educar na diversidade sexual e de xénero axúdanos a formar persoas máis tolerantes, libres e respetuosas, con unha alta conciencia de empatía. Por se aínda non quedou claro, é un bulo, que moitas persoas empregan para a censura, xa que pensan que unha mentira que se conta moitas veces é unha verdade. Imos coa terceira. As persoas trans nacen nun corpo equivocado. Bulo ou verdade? Esta frase só perpetúa a idea de que hai algo mal nos corpos das persoas trans. Non é o corpo que está mal, senón as expectativas sociais sobre como debe ser esa persoa segundo o xénero asignado ao nacer. A identidade de xénero é interna e persoal, independentemente dos xenitais que teñamos. Así que as únicas que estades equivocadas sodes as que pensades que este bulo é real. Non hai corpos equivocados, só mentes pechadas. Imos co seguinte. A homosexualidade é contagiosa. Bulo ou verdade? Non, coidado, non te achegues moito. Obviamente, isto é un disparate. A homosexualidade non é un virus, nin algo que se pega por contacto. Eu non me fixen homosexual por ter amigas homosexuais. Teño moitas amigas que son hetero. E creo que até o de agora o único que lle peguei foi algunha que outra gripe. A orientación sexual é algo que forma parte de cada unha de nós. Non é algo que se copie nin que se pegue. O que si se podería pegar é o respecto. Así non tería que estar aquí explicando isto. Veña, imos coa última. Esta seguro que vos soa. Xa temos dereitos, así que de que nos queixamos? Se xa está todo feito. Noraboa, o colectivo LGBT completou o xogo da vida. Xa non hai discriminación porque temos dereitos. Bulo ou verdade? Oxalá, pero non. Ter dereitos non significa que se cumpran sempre. Ter dereitos non quita o acoso do instituto, nin os insultos pola rúa, nin ter medo por contalo na casa. É como ter dereito a falar galego e que despois te ridiculicen por facelo. É dicir, teño a liberdade de ser homosexual, pero non a seguridade de podelo ser. O dereito está, pero a realidade xa é outra cousa. A Constitución tamén di que temos dereito a unha vivenda digna. E canta xente aí sen casa. Os dereitos son a base para poder vivir con liberdade, seguridade e respecto todos os días. Mais aínda queda moito por facer. Por iso é tan importante que ante unha situación de acoso non vos quededes caladas. Así que, xa sabedes, se sodes quen de diferenciar un bulo dun feito real, sodes oficialmente inmunes. Non a homosexualidade, que non é contagiosa, senón a ignorancia. Sei que non hai que ir tan lonxe, sei que pasa aquí, que comenzan a ter medo se colgamos lo mandil. Nos rebeldes e insumisas imos mudando co tempo, tanta lei conservadora que nos quixo oprimir.